verse que chavalou, así con xeseo se de rías baixas, era o que nos dicía a nosa boa cando eh, nos berraba cando facíamos algo máis eh, mal. E nos eh, o repetíamos os uns aos outros cando, cando nos queríamos insultar. Verse que chavalou, así durante moitísimo tempo. Pero eu realmente non sabía o que quería dicir verse que chavalou. Eh, ni non sabía eu, ni non sabían os meus curmáns. Eh, tiveron que pasar moitos anos para que un día, na universidade, eh, eh estaba nunha clase un tanto aburrido e de alguna forma veu algún, lembraza na cabeza e de repente lembrei Verce, que chavalou. Verce. avalou Verce. ese, ese moble que no que durmen os bebés, avalou como a pedra de avalar. Pero a miña aboa non sabía que utilizaban o linguaxe que aparece nos libros de poesía, porque a miña aboa nunca lle escoitara dicir fora desa frase, desa expresión, nin verce, nin avalar. E de repente decateime de que dar unha forma, esa historia, esa expresión, eh, non viña dela. Viña que se cadra da súa nai, se cadra da súa aboa, da época na que, eh, na, ao, carón do mar, eh, as nais avalaban os verces dos seus nenos. esas palabras xa non existían na nosa lingua, pero era como se, si, a través delas, como se si un sortilexio sonoro, chegaran a tamén as miñas devanceiras, as miñas antepasadas, a xente que nos precedeu. Eh, para min a a lingua ten esa capacidade, a capacidade de convocar cánda nos as nosas xeracións anteriores, reunilas eh xunta sobre todo a través de palabras moi íntimas, moi íntimas, e eh, ser capaces de de explicarnos a veces de maneiras sorprendentes. Queríamos contar outra historia. Unha vez en Mourelos, que é unha aldea que está en Palmeira, eh no concello de Ribeira, eh unha señora contoume a historia dunha moura eh que enamorou dun home Como case todas as historias das Mouras, esta historia eh, rematou de, de maneira tráxica. O rapaz morreu e ela, chea de pena, decidiu marchar, decidiu fuxir fora de, fora de Palmeira. E a señora díxome onde marchara esta Moura. Marchara os mares callados. Eu non entendín o que me decía, preguntei, onde están os, os mares callados? Le dixo, no, non o sei, pero así o contaban os vellos, que ela marchara os mares callados. E outra vez o mesmo, pasou moito tempo e anos despois, un día de repente volvíme a parar nesa, nesa expresión, os mares callados, e decateime con inmensa sorpresa e emoción de a que se estaba referindo. A Moura marchara o Ártico, os mares do Norte, ali onde a auga do mar é capaz de callar, e convertirse en xeo. Esa palabra, esa expresión, é eh, de chegar a través de mariñeiros de Palmeira que navegando hai moitísimo tempo foron capaces de ver ese inmenso prodixio. A agua da mar, do mar, convertiéndose en xeo. E, e de de que eles empregaron a, a, ao verbo callar, porque daquela, en Palmeira, aínda non había xeo. A través desa palabra, chegábanos xeracións anteriores e, sobre todo, chegaba a historia da miña xente, a xente que navegara a través do mar percorrendo millas e millas mariñas ata ver prodixios e deixaban o seu asombro mesmo nos bellos relatos de Mouras, a través das palabras. Iso que me fascina das palabras, como son capaces de explicarnos e de traer canda nos as nosas orixes e de alguna forma describir de por que estamos aquí. Outra palabra que sempre me fascinou do Barbanza eh, outro insulto, xa vedes que xa imos moito de insultos, bichicoma, pero que tamén nos describe perfectamente, porque así como os marineros viaxaron o Ártico e cando vieron que o mar callaba, truxeron de volta esa imaxe, ás eh? veces cando viaxaban o que traían de volta eran as palabras, bichicoma, bichcomba, en inglés, non unha palabra culta, É unha palabra do resisto máis baixo da lingua inglesa, do resisto dos traballadores, dos mariñeiros. É unha palabra que les escoitaron en Castletown, ou nas praias de Cárdiz, cando naquelas praias, con cheiro a marea baixa, a magas de peixe limpado, a carburo, eles vian a vagabundos buscar crevas o cabo do mar. E por que iso? Que significa beachcomber. Unha palabra do mundo no que se moveron os meus avós, que viusou careles caramén. Mirade, eu traballo no ámbito da comunicación digital, en a divulgación científica especializada en, eh, no patrimonio cultural, nas ciencias do pasado. E eh, para min, eu sempre me plantexo a miña relación coa lingua galega como quen fala do código fonte. Sabedes que o código fonte na informática é a ferramenta da linguaxe que nos permite xenerar programas, que nos permite xenerar software, é dicir, aplicacións coas que aproveitamos mellor dispositivos de hardware como este. Co software co sistema, eh, somos capaces de extraer as máximas funcionalidades. Mirade, eu penso que a lingua galega é o sistema operativo de Galicia. A máis, é o sistema operativo co que somos capaces de extraer o maior número de posibilidades deste territorio. Por que? Porque este sistema operativo, este software colocado arriba de Galicia, que é a lingua galega, contén nel unha chea de datos, é un auténtico disco duro co que explotamos información. Grazas, sobre todo, a que esta lingua procede do pasado. Eh, en Galicia, a Real Academia Galega estima que neste momento están vivos aínda preto de 2 millóns de topónimos, de nomes de lugar. Nestes nomes de lugar se almacena información valiosísima alrededor de como funciona o noso territorio. Gracias a esos topónimos sabemos cales son as mellores plantas que se poden cultivar no lugar, en que lugar é o máis adecuado para poder cruzar de maneira segura un río, donde podemos facer unha estrada, en que sitio impacta máis o vento do norte, e, polo tanto, máis frío. Gracias a este lugar sabemos onde figuran os restos eh, arqueolóxicos que de outro sitio non seríamos capaces de ver. Toda esa información é parte dese disco duro do, do, do sistema operativo que é a lingua galega. Eh, o que nos facemos é extraelo. Eh, unha cousa moi interesante é o que facemos cos... Eh, xacementos arqueolóxicos. Se eu, cando vou procurar un xacemento arqueolóxico, lle preguntase a xente por onde se atopa unha fortaleza de dado ferro, onde están os túmulos megalíticos, onde eh, figura esa vila romana da que falan eh, os investigadores antigos, é moi posible que non fose capaz de entenderme e que non me dixesen nada porque hoxendía en eh, día a xente asocia eh, moitos destes monumentos do pasado ás grandes estampas turísticas, é dicir, dos grandes monumentos que a veces se ven na televisión ou nas revistas. E diría, non, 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 aquí non hai nada disso. Non aquí non temos nada niso. Para poder chegar a todo ese coñecemento guardado e agachado no medio do monte, teño que acceder á capa de software. É dicir, teño que navegar no interior das palabras e teño que moverme entre historias, entre seres imaginarios, entre sucesos que só existen nas palabras, no corazón da lingua galega. Onde se garda o tesouro dos sete reinados? Como podo facer para entrar nese túnel que atravesa todo o val? Cales foron as pedras que guindaron os xigantes que loitaban entre eles? Onde estaba a tenda na que a Moura nos amosaba eh, as texeras de ouro? E cando eu entro na capa de software, nese espacio que só so existe na programación da lingua galega, é cando son capaz de localizar os lugares. E moitas veces me van contar historias. Ali tiñamos mouros a súa capela. Nese lugar morreu moita xente. De ali viñeron uns que chegaron de Portugal. Naquel lugar bebían auga, collían auga, os romanos cando se sentaron alá arriba nese monte que chegaban para conquistar. Gracias a esa capa de software son capaz de interpretar e entender os sucesos que ás veces as pedras non son capaces de contarme. O que teñen, e gracias a eso tenemos un coñecemento inxente sobre Galicia, o seu, o seu territorio. O que teñen eh, os sistemas operativos e que sempre se están actualizando. E a lingua galega sempre se está actualizando hai dous grandes tipos de actualizacións, as que corrixen errores, esas actualizacións eh, breves, e a veces grandes actualizacións que fan que o sistema operativo cambie de número que todos coñecedes. Pero a clave entre unhas e outras é que ninguna desas de actualizacións suprime o núcleo de software, o núcleo de código fonte, que moitas veces no sistema operativo chega hasta o momento mismo da súa primeira versión. Iso acontece coa lingua galega. Garda no seu interior capas e capas de historia, ás veces remontándonos a linguas das que xa non coñecemos prácticamente nada máis. E no seu núcleo almacena información moi valiosa que nos dá claves para entender eh, incluso como é que está configurada a nosa paisaxe. No núcleo máis profundo da lingua galega é onde topamos, quizáis, esas palabras máis fermosas e enigmáticas. No mundo que nos rodea, o nome dos ríos de Galicia, o nome dos montes, esas das montañas, garda esa información. Nomes fermosos, enigmáticos, misteriosos, dos que as veces e indosos científicos cústalles moito rastresar o seu significado. Ríos como Ulla, o Tambre, o Suil, Navia, Miño. Nomes de fermosísimos montes que atravesan o país e que moldean a nosa paisaxe, que gardan ás veces nomes de deuses dos que xa coñecemos só o, o nome. Larouco, Barbanza, Candán, Ancares, Courel. Todos eses nomes están en linguas que o galego garda de antes de da propia lingua galega, nese sistema operativo. Agora non somos os responsables da última actualización deste software. Somos eh, as persoas, vos e máis eu e todos nós, que somos capaces de preservar ese legado, no que temos expresións e palabras que proceden dos nosos avós, dos nosos bisavós, pero temos a inmensa sorte de levar cada tamén a todos esses devanceiros que va moito máis alá do que se perde a nosa memoria. Eh, todos nós compartimos ese legado. Ese legado que común, pero que a veces é tamén individual. Con tanta xente convocada nas nosas palabras, con tanta xente todos os días ocaron manós. É imposible non conquistar o futuro.